Daquela, cando aínda eu non sabía a lonxitude desmesurada que cobraría a miña lingua, nin ata que punto as verbas poderían medrare nela, digo que o ceo era un pequeno teito de uralita e que os samáns e que as froiteiras que alí o limitaban se erguían ditirámbicas moito máis aló, deica o lugar no que elas mesmas se perdían de vista, berrando a Deus, a Deus, a Deus. E alí estaban as iguanas, as súas gravísimas froitas prehistóricas, precipitándose de noite contra o teito da choupana, ecoando no ranchito as iguanas. Digo porque era un neno que daquela o medo tiña a forma dun gran pavo fuxindo sen cabeza, a do gume da navalla do meu avó Manuel e a culler de misia Elvira, nos que xa escintilaba o derradeiro sorriso da azafata morte. Digo porque sigo a ser un neno que o medo era un animal. Era o cabalo daquel indio empezoñado que me acoraba en soños trotándome, trotándome e o seu gañán infeliz. Eran os morcegos que asurados baixaban a beber a noitiña dos meus ollos. Eran os cas dos militares e os propios militares cas. Era a serpe tragavenados, no bandullo da cal aboiaba eu o universo coma nun tremendo mexo. Eran os monos invisibles nas ramalladas invisibles e os seus chíos de agonía macelando o val. Mais era sobre todo, o medo sobre todo, eran as iguanas. O siseo das iguanas, o asubío das iguanas, o estralar miúdo das iguanas nas polas dos samáns xamáns. Alí tivo lugar o meu primeiro nacemento, alí xa sei que un día a iguana nai abriu a boca ata golsar un ovo apincharrado que a duras penas rompín e do que hoxe aínda, sacudíndome a casca, continúo a alimentarme.